Hoxe, 28 de maio, cúmprense exactamente 2 anos desde a celebración das últimas eleccións municipais e por iso escollemos esta data para trasladarvos a nosa valoración e o que teño que anticiparvos é que o noso balance é crítico tanto polo xeito de gobernar de Inés Rei como polo seu balance de xestión. Podería resumirse en falta de humildade, falta de diálogo, incapacidade para cumprir os compromisos e inacción á hora de resolver as múltiples tarefas pendientes que o Concello ten por diante. En 2023, o PSOE nin gañou as eleccións nin sumou máis apoios. De feito, das tres forzas políticas, foi a única que baixou a respecto de 2019 en número de votos. Porén, Inés Rei compórtase como se tivese maioría absoluta cando resultou electa alcaldesa froito dun pacto. O mínimo exixível é o cumprimento do pactado. E somos tamén críticos co balance de xestión. A consecuencia deste xeito de gobernar é a lentitude de funcionamento, a falta de impulso e unha xestión ineficiente, en gran medida derivada dunha estrutura de goberno que se caracteriza por un desequilibrio moi grande no reparto de responsabilidades e unha enorme concentración de competencias en moi poucas persoas. O goberno local pretende converter a Coruña en sede de grandes eventos, pero, mentres tanto, desatende o tecido cultural local. O goberno local presume de incluir nos orzamentos de 2025 un plan ambicioso para os barrios, mas o certo é que a proposta do BNG xa existía un plan ambicioso para os barrios nos orzamentos de 2024 e o goberno local non o executou e, ademais, mentres tanto, a realidade é que os grandes investimentos se seguen concentrando no centro da cidade, mentres en moitos barrios hai un sentimento de desatención. Alén da propaganda, falta un proxecto de cidade claro e ambicioso, dunha cidade con capacidade de liderar tamén a hora de impulsar a área metropolitana